O presidente da Deputación de Ourense, Luís Menor, visitou hoxe a sede da Asociación Española contra o Cancro de Ourense, onde asinou 2 convenios de colaboración co presidente de dita entidade, Germán Rodríguez Sá, para reforzar a cooperación na loita contra o cancro na provincia. Hoxe creo que firmamos máis que 2 convenios, non? Un primeiro convenio que ven pois a incrementar a nosa política de prevención, que é un convenio para liberar os espacios, varios espacios sen fume dependientes da Diputación de Ourense. Hoxe non está programado así, pero paradóxicamente tamén é o Día Internacional da Loita contra o Cancro de Pulmón. E o tabaco sabemos que é o elemento que provoca máis do 30% de tumores. É un segundo convenio que reforza ese compromiso da propia Diputación. Cando chegamos fai 4 anos tivemos a oportunidade de dimensionar un pequeno plan estratégico, o que realmente detectamos é a necesidade de chegar a todos os municipios en distinción, verdad? É tremendamente complicado chegar como asociación, aínda que temos recursos cada vez maiores, e se non podemos traballar en conxunto coa institución de todos os ourensanos e de todas as ourensanas, que é a Diputación de Ourense, vai a ser moi complicado. Tras a visita, o presidente da Deputación, que asinou no libro de honra da entidade, puxo en valor a nova sede reformada cunha axuda da institución provincial e que simboliza o crecemento que está a vivir AIC, pasando nestes 4 anos dun orzamento de 400.000 euros a 1.200.000, de 3.000 socios a 6.000 e de 90 voluntarios a 250. Os convenios, pois, efectivamente, levar ese espacio sin fume a lugares que dependen da propia Diputación e, por tanto, comprometernos, ser os primeiros comprometidos, efectivamente, con eles, e logo, pois, expandir, como ben decía o presidente Germán, pois non podemos levar, non podemos deixar a nadie sin unhos servicios por o lugar onde viva, non? Sino que realmente teñen que ter estes servicios. Entón, aí, eu felicito a asociación por ser capaz de ter estas cifras. Nun repaso polos últimos anos, o presidente da asociación fixo especial fincapé nun fito histórico, porque obtiveron a primeira axuda da Fundación Científica de AIC a nivel nacional para investigar dende Ourense.